Esquema básico para esta edición do Rally Sur do Condado, 4 tramos a dobre pasase, 2 pola mañá e 2 pola tarde. Na matinal, os participantes deberían percorrer as especiais de Ponteareas e o sempre temido de Arbo, que nesta edición disputábase no mesmo sentido que en 2008. Fiel ao seu estilo, Bamarti saía por todas no primeiro tramo do día, marcando un scratch que valía por unha vitoria. 11 segundos a Iván Ares, 17 a Fernando Rico e 18 a Miguel Fuster. Case nada. Burato, non seguir Burato para dereito, 8 larga, por dereito 3 trazar, 15, dereita 7 máis, 10, izquierda menos seguir, tarde, 10, voltes por izquierda 4 pontos sucia, izquierda 4 pontos sucia, 10. O do 306 Maxi aproveitaba o día seco e asollado para correr como nunca, mentres o principal aspirante a vitoria, Alberto Meira, sufría unha picada de neumático co que perdía 24 segundos. Muy seguida en Racing, tiene 6 menos seguida mucho principio, salimos todos para 50, derecha 7, ceñe mucho por tierra, muy seguida izquierda 7, larga, ceñe y saltamos mucho plano, fuerte derecha 6, 5 menos en puente, cruce, maca, fundiola, joder, vámonos. Meira recuperaría tempo na seguinte especial para superar na xeral a Fernando Rico, non satisfeito con como ia o coche cos seus novos compostos de neumáticos. Se cierra izquierda 3 tope más, se cierra izquierda 3 tope más, y 10 derecha 3 tope más, y 10 derecha 3, 40 derecha 3 menos, 40 derecha 3 menos, y 10 izquierda 3 tope, 10 izquierda 3 tope y 20 izquierda 4, 15 izquierda 1 en pino. En Arbo, Meira pasaría a ser terceiro, tras un Bamarti que de novo marcaba o mellor tempo e reforzábase a fronte da clasificación, e tras un Iván Ares que unha vez máis empezaba moi ben. Frenos derecha 8, 25 vista, izquierda 10 pasar, 50, derecha 8 buena pronto pisar, con izquierda 8 buena larga 10 abrir con mucha fe, con izquierda 8 buena mala pronto con fe, 25 y rasante recto 25, derecha 9 mala ojo en puente y abrir. Tras eles, Miguel Fuster probando o Evo 10 mantiña o seu duelo particular con Luis Vilariño. O do Renault pola súa banda comenzaba con demasiada cautela. Na repetición os tramos, de novo sorpresas. Ponteareas parecía estar máis ensarillado para Bamarti, que sorprendentemente empeoraba o seu tempo. 30, dereita 5 máis larga, dereita 5 máis larga. Ali marcaba o mellor crono Alberto Meira, e con iso achegábase máis o líder, aínda que todas as súas opcións se esfumaban na segunda pasase por Arbo. Unha nova picada afundía a Meira ata o quinto posto e reforzaba o 306 Maxi a fronte da clasificación.